Bos días a todos e a todas. Dá comezo a sesión extraordinaria do Pleno do Concello de 7 de 12 de 2015 con un único punto na orde do día, Economía e Facenda, a aprobación inicial dos orzamentos xerais do Concello para o exercicio 2016. O señor secretario ten a palabra para ler o ditamen da Comisión Informativa. Bos días. Na Comisión Informativa de Economía e Facenda que tivo lugar o 1 deste mes, ditaminouse favorablemente o proxecto de orzamentos xerais coas emendas que constan no propio ditame, co resultado seguinte: votos en contra 3, 2 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do Grupo Municipal Mixto Ciudadanos, abstencións 2, unha do Grupo Municipal do PSD e PSOE e outra do Grupo Municipal de Marea de Pontevedra, e a favor 4 do Grupo Municipal do BNG. A consecuencia do ditame, formulouse proposta de acordo por parte da Alcaldía, de acordo co procedimento, dentro da proposta de acordo na que se recollen as emendas, que é o que se vai someter precisamente á votación. Esta proposta está desde o mesmo día da convocatoria no propio expediente. Moitas grazas, señor secretario. Por lo tanto, ten a palabra o señor González Carballo. Ola, moi bons días. Para facer unha pequena introdución aos orzamentos xerais do Concello para o ano 2016, que ascenden a unha cuantía de casi 72 millóns de euros, en concreto 71.915.000 euros. Isto, con relación ao orzamento vixente para o ano 2015, supón un incremento do 3,5%, dado que, como saben todos vostedes, o orzamento para este ano é de 69,5 millóns de euros. Os presentes orzamentos foron entregados aos distintos grupos políticos hai máis dun mes, e fíxose esa primeira entrega para que os grupos poideran facer as aportacións oportunas. Fruto desas aportacións, incorporáronse unha serie delas agás do Partido Popular, que non presentou ningunha, só presentou unha emenda á totalidade. Entregóuselle despois xa o anteproxecto con esas aportacións aos membros da comisión que tivo lugar o día 23 de novembro, e aí nesa comisión se informou das liñas xerais tanto do orzamento de ingresos como do orzamento de gastos. E nesa mesma comisión se acordou por unanimidade celebrar unha sesión o 27 de novembro e outra sesión o 1 de decembro. Na primeira delas analizáronse, tal como dice a acta, de maneira profusa o contido do orzamento. E na segunda sesión, a que tivo lugar o día 1 de decembro, analizáronse e votáronse as enmendas presentadas, así como o dictamen que leu o señor secretario ao proxecto deste orzamento. En concreto, foron presentadas 4 enmendas á totalidade, unha do Partido Popular, unha do Partido Socialista, unha de Ciudadanos e outra de Marea. Mais ningunha delas foi aprobada, ou que o mismo foron rexeitadas as 4. E tamén despois se procedeu nesa comisión a discusión e votación das enmendas parciais presentadas, e foron aprobadas 2 enmendas de Ciudadanos, o sea, a totalidade das que presentou, e tamén unha de Marea Pontevedra. Nesa comisión do día 1 de decembro, tamén, finalmente, se somete a votación o anteproxecto de orzamento, incorporando estas 3 enmendas parciais, e foi dictaminado favorablemente.
Estes feitos, no seu conxunto, rexeitamento das 4 emendas á totalidade, rexeitamento da maioría das emendas parciais e dictamen favorable do anteproxecto de orzamento, poderíamolo interpretar como un exercicio de responsabilidade por parte da oposición no seu conxunto, na liña ou en coherencia co manifestado tanto públicamente como nos diferentes plenos que tiveron lugar neste Concello. Así, tense reiteradamente manifestado que se vai garantir a gobernabilidade do Concello, tense dito que se deixará gobernar a lista máis votada ou tamén se ten manifestado un comportamento de responsabilidade noutras institucións como é a Diputación de Pontevedra, no que o representante de Marea abstívose na votación dos orzamentos e así como estes elementos que acabo de citar, un longo etcétera, na que, digamos, hai un exercicio de responsabilidade por parte do conxunto da oposición. Entrando xa na cuestión dos orzamentos para 2016, teño manifestado reiteradamente que son uns orzamentos expansivos, inversionistas e cun forte contido social. Estos 72 millóns de euros dos que falábamos ao inicio, pois, por citar 4 ou 5 partidas, de decir que o capítulo de personal a cada 20,75 millóns de euros, o de gasto corriente 31,59, os gastos financeiros e amortización de débeda 3,2 millóns, e transferencias corrientes, fundamentalmente ao Pazo e ao Medei, a empresa de turismo, case 5 millóns de euros, e os investimentos 11 millóns de euros. Como pode apreciarse, hai un ambicioso plan de investimentos que son auténticos xeradores de emprego e que tal como expuxemos na comisión do 27 de novembro, pois se desglosan do seguinte xeito. Rede de sumidoiros, 2.400.000 euros, fundamentalmente destinados á rede de saneamento da carretera de Ourense en Mourente, que foi acordado de maneira unánime por esta corporación, e tamén a rede de sumidoiros do Río dos Gafos, que recientemente a Xunta desistiu do proxecto que tiña comprometido. Asemesmo, tamén se recolle un forte investimento para infraestructuras deportivas, en concreto 2 millóns de euros, que serían os campos de fútbol de erva sintética da Xunqueira 1, Campañó, Cerponzóns, Salcedo, Xeve e Ponte Sampaio, así como o inicio dos trámites dun novo pabellón e o arranxo dos pabellóns existentes. Outro dos capítulos de investimento importantes sería o destinado á mobilidade e accesibilidade no rural, en concreto 1.400.000 euros, que implicarían investimentos nas parroquias de Lourizán, a conexión da Carballeira co Regueiriño, na parroquia de Salcedo, o núcleo de Carramal, na parroquia de Tomeza, a conexión de Lusquiños con Marcón, na parroquia de Bora, o acceso a Leirados, na parroquia de Marcón, o núcleo de Marcón, en Mourente, a Rúa do Costado, en Santa María e Santo André de Xeve, o acceso ao lugar de Maunzo, en Verducido, o propio núcleo onde está a igrexa e o pabellón, etc., tamén estaría incluído aquí. En Lérez, no lugar do Cembelo, en Campañó, en Ferreiros, e en Ponte Sampaio, no núcleo de Ponte Sampaio, en Acevedo. E, en canto á accesibilidade urbana, irían casi 1.200.000 euros, con actuacións en Monteporreiro, na Praza de Europa, Rúa Portugal e Suecia, no Burgo, na contorna do pabellón de deportes, na Praza de Barcelos e Rúa do Rouco,
na Moureira, a Ribeira dos Peiraos e Campo do Boi, ou no Castañal e na Parda, tamén serían outros dos investimentos destas cuestións de mobilidade e accesibilidade urbana. Por non esquecer, pois, o Parque Forestal da Fracha, a Zona Verde de Pasarón, Parque Infantil de Campolongo, actuacións no Centro Histórico ou o acceso dende Tafisa a Monteporreiro. Ben, estes investimentos ou estas en conxunto, todo o orzamento ten ese incremento do que falábamos ao inicio, pois tamén se incrementan un amplio número de partidas orzamentarias relativas a comedores escolares, digamos, despois das acordar coa AMPA o incremento respectivo ou para emerxencia, axuda a domicilio, promoción da cidade, etc. E, como vostedes saben, todo este orzamento se fai conxelando as taxas e os impostos, ou que é o mesmo sin incrementar a presión fiscal, e seguimos sendo das cidades do Estado, tal como ven nas diferentes publicacións, con menor presión fiscal. Cabe sinalar que, en todo caso, o incremento de ingresos se debe fundamentalmente á revisión dos padróns ou á aplicación do principio de igualdade de trato ou de equidade fiscal. Non quixera rematar a miña intervención sin facer referencia a 3 parámetros que veñen recollidos no propio informe do órgano de xestión orzamentaria e a intervención municipal, que indican a boa saúde económica e financiera do Concello de Pontevedra. En primeiro lugar, a cifra de aforro bruto positivo de 9.250.000 euros, superior á que había para o presente exercicio do ano 2015. Ou o aforro neto positivo de case 6,5 millóns de euros, tamén superior á previsión inicial para 2015. Evidentemente, o feito de que haxa aforro bruto e aforro neto positivo pois nos permite abordar eses investimentos dos que lle falaba hai un momento, e iso implica que a maioría dos investimentos se abordan con fondos propios. E outro dato moi positivo que cabe destacar é a escasa débeda que ten o Concello de Pontevedra, dado que a porcentaxe de débeda viva é do 26,7% dos ingresos liquidados no ano 2014. Creo que estes datos son máis que ilustrativos para visualizar o proxecto de orzamento que traemos para o ano 2016, pois, como indicaba, son uns orzamentos expansivos, investidores, e obedecen ás necesidades que demandan os veciños e veciñas de Pontevedra. En definitiva, considero que son un bons orzamentos e, por todo isto, solicito aos membros da corporación o seu voto favorable. Moitas gracias. Muchas gracias, señor González Carballo. Señora Rey, tenga la palabra. Buenos días. Nosotros hemos votado no al presupuesto del IMD y lo hemos razonado. No hemos votado al presupuesto del Pazo porque no tenemos ni voz ni voto. Y votaremos no a los presupuestos de Pontevedra, pero también lo vamos a razonar. Ciudadanos no vota ni votará nunca el no por el no. El paro es el principal problema de esta ciudad y los presupuestos deben estar a la altura de los problemas de los pontevedreses. Para apoyar la creación de empresas que generen puestos de trabajo, el Ayuntamiento lo primero que tiene que hacer es facilitar y agilizar las licencias de apertura. Invito a todos los pontevedreses a visitar las instalaciones en las que se tramitan las licencias, con todos los expedientes repartidos por el suelo, y que vean las condiciones insalubres en las que trabajan los funcionarios. Eso no es apoyar el empleo. Algo tan sencillo como unas condiciones de trabajo dignas para facilitar e impulsar la burocracia tan lenta que frena la creación de empleo. El Consejo Económico y Social se reúne una vez al año
para salir básicamente en una foto y no realiza ninguna de las funciones para las que se creó. Tenemos que apoyar a los hosteleros, tanto a los de día como a los de noche, que muchas veces son tratados como delincuentes. Los presupuestos se tienen que preocupar de verdad por las personas en exclusión social. Se tienen que preocupar de verdad por las mujeres. Vuelvo a repetir, el presupuesto tiene que estar al servicio de los pontevedreses. Señores, aún hoy vamos a empezar a estudiar la manera por la cual los más desfavorecidos pueden tener un plato de comida los domingos, como apuntaba Marea. Yo ya no sé de qué estamos hablando. Como mujer, como madre, como concejala, como empresaria, yo no puedo votar sí a unos presupuestos que contienen partidas como 47.000 euros en alquiler de oficina, 95.000, 202.000 y 100.000 en informática, 145.000 en publicidad, 2.000 en publicidad, 6.000 en publicidad, 18.000, 15.000, 7.000, 45.000, 79.000, 29.000, 40.000 en publicidad de Capital Shopping, que, por cierto, 141.000 euros son para normalización lingüística y después utilizamos shopping. Aún así, desde la oposición, con una sola concejala, conseguimos que se incorporen 2 enmiendas. Ayuda para los futuros vecinos de Valdecorvos y un asistente social que el Servicio de Bienestar lleva solicitando mucho tiempo. Ciudadanos está aquí para mejorar la vida de los pontevedreses y lo estamos demostrando. Lo demostramos con hechos, no con palabras. Nosotros no llamamos a la puerta de los vecinos y las vecinas solo en campaña electoral. Nosotros estamos dentro de sus casas, porque nosotros pertenecemos a la clase media trabajadora y la defenderemos con uñas y dientes. No nos preocupa la propaganda electoral, ni somos expertos mediáticos, ni hacemos política en los periódicos como hacen ustedes. Nos preocupamos de los ciudadanos de Pontevedra y trabajamos para ellos. No nos dedicamos a vender humo. No nos preocupan las dedicaciones exclusivas porque, señor Moreira, el concejal que no ha venido hoy es uno de los suyos, curiosamente. En las cosas importantes, como en las dedicaciones exclusivas, siempre se las arregla para apoyar al bloque. Lleva 2 meses atacándome en todos los medios de comunicación, usted y los suyos. Y ahora facilita la aprobación de los presupuestos. Los pontevedreses sabrán que los está engañando. Y si no, explique usted por qué no votó en contra de las dedicaciones exclusivas y por qué no apoyó mi enmienda a la totalidad. Supongo que sabe lo que es. ¿Podrá explicar aquí y ahora por qué no le dio su apoyo? Gracias. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey, ten a palabra. Moitas gracias, bo día. Bueno, o señor concelleiro dos números falaba dunha cronoloxía da tramitación deste proxecto de orzamento que parecía bastante razonable porque falaba de máis dun mes de tramitación. O certo é que estamos ante un proxecto de orzamento que seguiu unha tramitación exprés porque a documentación completa se nos facilitou un mércores. O venres desa mesma semana houbo xa unha primeira xuntanza para resolvermos dúbidas e o sábado desa semana, é dicir, 3 días despois, só 3 días despois da presentación do proxecto definitivo, pechábase a quenda para a presentación de enmendas. Parece que se resinte nunha tramitación tan exprés a calidade democrática da mesma. Creemos que o orzamento municipal merecía unha defensa na Comisión de Economía por cada un dos concelleiros responsables da área, justificando os gastos que vai haber en cada unha delas. Non debía resolverse ese tema dunha maneira tan alixeira como se fixo. Con todo, Marea Pontevedra, aínda que toda a tramitación houbo que realizala contra reloxo, como
exercicio de responsabilidade, pois presentou a tempo as súas emendas, tanto unha emenda á totalidade do orzamento como 42 emendas parciais. Da análise dos números que se nos ofrecen, vemos que son rutineiros, porque prácticamente é unha fotocopia do orzamento do ano anterior, que son regresivos, en contra do que dicía o señor González Carballo, e que son antisociais. Esquece a memoria da alcaldía que ten tempo, extensión abonda para facer autobombo e falar de viaxes a moitos países do mundo, esquece a realidade dramática do desemprego no Concello de Pontevedra, onde o último mes había 7.367 persoas inscritas como demandantes de emprego no INEM. Esquece que Pontevedra carece de transporte público, esquece que Pontevedra carece de plan xeral de ordenación municipal, ou tamén esquece escoitar os veciños, e nisto de non escoitar os veciños e de non incentivar a participación cidadá, chove sobre mollado. Marea presentou un documento alternativo que descansaba en 4 plans, que son as 4 grandes patas da proposta alternativa, os números que presenta o grupo de goberno. En primeiro lugar, propoñíamos un plan de emerxencia digno dese nome. Abochorna ver que no documento oficial a partida de emerxencia social se reduce a 135.000 euros. Nos propoñemos incrementala ata chegar a 5.200.000 euros e facémolo restando de gastos como o convenio coa Praza de Touros, que consome cada ano 48.000 euros, e moitos gastos que hai en partidas como adquisición de prensa ou publicidade, propaganda, divulgación de actividades, etcétera, que pensamos que estarían mellor investidos subindo o programa de benestar social e subindo, por exemplo, a teleasistencia. O segundo dos plans que propoñemos é un plan estratégico pola economía e o emprego. Mantemos nese plan os 200.000 euros que hai para as bolsas de formación e engadimoslle a eses 200.000 euros 1.225.000 euros máis, que seguirían no investimento, non o modelo da subvención aos contratos, a contratos temporais por uns meses e por unhas cantidades reducidas, senón que actuarían directamente na creación de emprego e de empresas sostibles e rendibles. Serían axudas para empresas de base tecnolóxica, serían o fomento da economía social e cooperativista e sería a reactivación do mercado de abastos que debería actuar como motor económico da zona monumental. O terceiro dos nosos plans implica a remunicipalización dos servizos que actualmente están en réxime de concesión a moitas empresas e que teñen un calendario inminente de remate. Falamos do axuda no fogar, que remata no 2016, falamos da recollida de lixo, que remata no 2017, falamos do ciclo da auga, que remata tamén no 2017, etcétera. Por certo, todas empresas que non están domiciliadas nin en Pontevedra nin en Galicia. E, por certo, tamén algo que estaba no programa marco do Bloque Nacionalista Galego para as eleccións do 24 de maio, que no capítulo 2, onde se fala de que queremos vivir dignamente, dicía: defensa dos servizos públicos e garantía de acceso universal a toda a sociedade, aposta pola remunicipalización. O terceiro dos plans, o cuarto dos plans que Marea presenta é o do orzamento participativo. Propoñemos que 1.400.000 euros do capítulo 6, do capítulo de investimentos, decida o destino que se lles dá directamente á cidadanía
consultada dunha maneira que consensuemos entre os distintos grupos do Concello. E, por certo, tamén era algo que estaba no programa marco do Bloque Nacionalista Galego nas eleccións do 24 de maio, no capítulo 3 que se titula Participa connosco. Di ese programa implantar paulatinamente e con carácter vinculante os orzamentos participativos. Desde Marea Pontevedra pedímoslles que se orgullen do seu programa, que a letra dese programa estaba ben e que agora aproveiten a oportunidade de poñerlle a música e tamén aproveiten a oportunidade que desde Marea Pontevedra lles estamos ofrecendo de seren vostedes mesmos. Se non se manteñen o orzamento tal como o presentaron e non demostraron querer corrixilo, querer enmendalo ao longo desta tramitación express, o que deberían facer era pactáreno coa vella dereita do Partido Popular ou coa nova dereita de Ciudadanos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rey. Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días. Fai 6 meses e medio, máis ou menos, os cidadáns de Pontevedra votaron e quixeron darlle a vostedes, señor Lores, e a seu partido, que naquele momento era o BNG, agora é outro que non sei moi ben calé, dicía que lle quixeron dar a posibilidade de gobernar a cidade. Pero tamén lle dixeron que non tiña maioría absoluta e, por lo tanto, otorgaronlle un mandato condicionado a que vostede fose capaz de desenrolar a capacidade de diálogo e de consenso con outras forzas políticas. E esta primeira lectura que se pode extraer das eleccións pasadas é unha lectura que se podía aplicar incluso aínda que tuvera maioría absoluta, porque un bo alcalde, dende o meu punto de vista, debe extraer a conclusión de que sempre hai que intentar buscar consensos, aínda dende as maiorías. E a verdade é que vostede neste primeiro mandato que lle fixeron os cidadáns suspende, señor Lores, suspende estrepitosamente. E unha boa proba é a tramitación deste proxecto de orzamento que hoxe se nos presenta polo Goberno municipal, porque chegan vostedes aquí a defendelo solos, totalmente soliños. Non foron capaces vostedes de concitar nin a máis mínima complicidade. Poderíamos facer aquí ahora un recorrido por o camiño que ven seguindo este proxecto, que non é exactamente o que dixo o relatou o portavoz do seu grupo, non? Pero que foi un viacrucis para vostedes, señor Lores. Foi un viacrucis porque, primeiro, non era capaz de cadrar as cifras e, segundo, non era capaz de poñer de acordo os seus. E, por tanto, se foi ensanchando o plazo ese que tiñan vostedes desde que nos deron un documento inicial que non tiña nada que ver con un documento orzamentario ata que se discutiu na comisión. Ese plazo de un mes foi un plazo porque vostedes non se poñían de acordo cos números, non? E entón se limitaron a presentar unha serie de números como se fosen un proxecto. Pero un proxecto é moito máis que eso, señor Lores. Non é poñer números nun papel, é moito máis que eso. Bueno, poderíamos botar aquí toda a mañán falando da chapuza ou de poñer calificativos incluso máis duros, non? Pero non o vou a facer, porque no terreno da chapuza vostede manéxase moi ben. Vostede manéxase perfectamente, síntese cómodo, non? Entón, vou intentar falar de política e de xestión, que mellor aí síntese vostede bastante máis incómodo, non? Porque, ao fin e ao cabo, o orzamento define a política de futuro e a xestión de futuro, non? E deste proxecto que vostedes traen hoxe aquí, así un pouco de tapadillo, con vergonza, con bastante vergonza, debería sentir usted bastante vergonza de traerlo hoxe aquí, pois é un documento pensado para ir saindo do paso, para o día a día, pero non para moito máis. Se un se pon a buscar as liñas estratégicas, a clave de bóveda, o deseño de proxecto, chega a triste conclusión de que non o hai, de que vostede non ten máis proxecto que seguir no poder. Non hai outro. Xa non ten vostede unha idea que plasmar para gobernar esta ciudad. Xa non ofrece vostede nada novo, nada novo. Vostede deseña uns orzamentos de campaña electoral. Son de campaña electoral, mediáticos, porque vostede ten claro que o importante non é facer xestión,
senón vender que se fai xestión. E iso, de verdad, faino vostede moi ben. Boa prova son estes 6 últimos meses do ano, onde vostede fixe unha eficaz campaña mediática dando a sensación de que facían cousas, cando en realidad era todo o contrario. Aí está ter que facer depresa correndo unha modificación de crédito para intentar salvar a regla de gasto no ano 2016, porque como non gastaron nos últimos 6 meses nada, se encontran con un pequeno problema de cara ao 2016. Somentes hai unha partida no orzamento a que vostedes lle quitan moito jugo, que é a de divulgación de actividades. Esa, lle quitan vostedes un rendemento específico, pero vamos, o gallá fosen vostedes tan dirixentes co resto das partidas. Este é o síntoma dun fracaso, señor Lores. Un fracaso que supón que vostede é incapaz de deseñar o futuro desta cidade e deste concello, porque xa non imprime ningunha ilusión. Vostede xa non é capaz de generar ningún tipo de confianza. E non vou a perder o tempo desgranando aquí as carencias do seu orzamento, sabe? Porque son tan evidentes que calquera as pode ver. É máis, é moito peor. Son tan evidentes as carencias que moitos pontevedreses as van a sentir. E, por tanto, vou a remitirme á enmenda á totalidade que presentamos no seu momento. Eu o que sí quero aproveitar neste pleno, convocado con certa alevosía, é para transmitirlle aos veciños e veciñas que hai outros xeitos de facer política e hai outras opcións e outras formas e outras alternativas bastante máis sensatas que a do señor Lores e o seu novo partido. E quero que sepan que os socialistas, dende logo, faríamos cousas diferentes. Cousas diferentes. En primeiro lugar, sacaríamos adiante este orzamento dende o diálogo. Non convocaríamos un pleno de tapadillo para facelo nunca. Jamás. Nunca. Isto non o faríamos nunca. De verdad. Poderemos ter moitos defectos, pero a miseria política non chegamos. Porque, ademais, o diálogo debe ser un dos seus traballos básicos. Póñase a traballar. Faga algo. Dialogue. E á vista, ademais, das emendas presentadas polos grupos políticos que estamos na oposición, estou seguro de que, se non con todos, sí que con algúns deles os socialistas poderíamos chegar a acordos, porque hai propostas moi razonables feitas dende os grupos de oposición que son absolutamente asumibles. Por lo tanto, nós non teríamos ningún problema en incluir esas propostas que podan ser razonables con independencia do sentido do voto dos grupos políticos, porque ao final o que importa é facer o mellor orzamento para os veciños, non o mellor orzamento para o alcalde da cidade. Un goberno socialista daría prioridade ás persoas, e isto sí que é un elemento que nos diferencia fundamentalmente de vostede. A búsqueda do benestar e a loita pola igualdade. Algo que vostede non lle preocupa pouco, ou mellor, non lle preocupa nada. Pero a nós nos parece que debe ser razón de traballo de un alcalde. Por lo tanto, o espírito dun orzamento feito por nós estaría en que os recursos tiveran como obxectivo directo os veciños e as veciñas de Pontevedra. E de xeito especial aqueles que o máis o necesitan. Non basta falar de obxectivos indirectos ou difusos, porque eso aquí se están utilizando algunhas trapalladas semánticas. Non? E os orzamentos dos socialistas buscarían actuar de modo activo. E iso, en moitos casos, non require grandes inversións, senón gran sensibilidade. Require mirarse ao espello e non creerse o centro do orzamento. Se un goberno socialista tivese que decidir entre máis festa ou máis política social, a decisión está clara, non? As políticas sociais son prioritarias. As festas son importantes, pero que as persoas poidan encender a calefacción en inverno é moito máis importante. Que os mozos e mozas que queiran estudiar en algún campus poidan estudiar tamén é moitísimo máis importante. Poder axudar aquelas familias que teñen persoas maiores a seu cargo e que non dispoñen de medios para poder cuidalas tamén é moi importante. Dende logo é moito máis progresista que gastarse 1,4 millóns en festas. Un goberno socialista pensaría tamén no futuro de Pontevedra e non no futuro do alcalde. Por iso utilizaría os orzamentos como ferramenta de desenrolo e de deseño de cidade. E isto implica, primeiro, ter un proxecto que ilusione aos veciños e un itinerario para recorrer ese proxecto. E iso chámase plan estratégico.
o diseño das líneas maestras dos obxectivos para os próximos 10 ou 15 anos. Iso é o que teríamos que estar facendo sen demora, falando con todos os grupos políticos, pero tamén cos axentes sociales, co representante da sociedade pontevedresa, cousa que vostede se nega a facer. E non basta co inxenio e as ocurrencias de algún concelleiro para facer isto, salvo que queiramos crear murallas en lugar de derribalas, que ao mellor é o que vostede busca. E non me olvido da importancia que pode ter neste caso a aprobación dun novo plan xeral sen buscar excusas. Deberíamos estar tamén moito máis preocupados pola situación económica do señor Lores, porque habría que buscar activar uns orzamentos de clara transversalidade para a activación económica. Como explicarlle a máis de 7.000 persoas que buscan un emprego que non o atopan e que o alcalde da súa cidade desprecia as propostas para paliar esa situación, incluso as vota en contra? Como se pode explicar eso? Por lo tanto, habría que poñer en marcha mecanismos orzamentarios para correxir esa situación. Tal vez as posibilidades municipales sexan modestas e incluso é claro que non é unha responsabilidade municipal. E iso hai que denuncialo. Pero, ademais de denuncialo, hai que actuar como fan todos os concellos progresistas do Estado. Non se esconden. Fan o que teñen que facer. Todo aquilo que está nas súas mans. A creación dun observatorio de emprego, a posta en marcha dun plan de emprego municipal coordinado coa Diputación Provincial, axudas á contratación de traballadores polas empresas que acrediten certas condicións, axudas para os novos emprendedores, caixa de investimento local, axudas ao aluguer de locais para novas empresas, viveiro de empresas en serio, non ocurrencias mediáticas, como a que leva vostede dándolle voltas fai 2 anos. Esas serían algunhas medidas dun plan de choque normaliño que faría o que debería facer un alcalde sensibilizado coa situación social dos seus veciños. Unha aposta seria polo sector turístico como elemento activador, cun plan estratégico propio diferenciado que nos permita posicionarnos naqueles mercados que sí son interesantes para nós e deixarnos de ocurrencias, porque mellor os turistas hai que buscalos en Portugal ou no resto do Estado. Cerquiña, non? A mellor non hai que ir moi lexos, hai que buscalos máis cerquiña. E para iso non fan falla cantidades exorbitantes de cartos. O que fai falla é vontade política, é saber o que se quere. A defensa e mellora do medio ambiente é moito máis que facer declaracións, señor alcalde. E é unha cuestión da que se debería ver reflexado no orzamento. Non en vano, nós, os socialistas, puxemos en marcha 2 espazos de interés natural local, que foron un empeño dos socialistas. A mellora deses espacios, das beiras dos nosos ríos, a creación de espacios de lecer ecosaudables, son elementos que deberían figurar de xeito claro no proxecto político de futuro desta cidade. Ver o seu orzamento nesta materia é para chorar, señor Lores, para chorar, de verdade. O transporte público, como elemento esencial para falar de sostenibilidade e tamén de actividade económica, está absolutamente esquecido e despreciado por vostede. Sin esquecernos tamén da fiscalidade. Que credibilidade medioambiental pode ter que nin siquiera prevé bonificacións fiscales para aquelas persoas que instalen ou utilicen enerxías limpias nas súas casas? Como vai a ter usted credibilidade medioambiental, señor Lores? Por favor. Tampouco cabe esquecer nuns orzamentos a participación ciudadana, señor Lores. Esa da que vostede falou tanto hasta o día 13 de xuño. Incluso despois das eleccións municipais. Ata o día 13 de xuño vostede encheuselle a boca de falar de participación ciudadana. Despois se esqueceu incluso desa promesa dun novo regulamento de participación ciudadana adoptado aos novos tempos. As súas actuacións en barrios e parroquias carecen de criterios de sentido común. Non están pensando vostedes no benestar das persoas, senón nas fotos que vostede pode quitar inaugurando obras que non teñen recorrido de proxecto, senón de, como digo, de plan mediático, máis que outra cousa. Por lo tanto, actuar nun barrio ou actuar nunha parroquia ou donde sexa, ten que supoñer actuar sobre realidades das persoas que viven nela. E significa eso facer plans integrais se queremos construir realmente un modelo de cidade para o futuro. Como pode apreciar, señor Lores, o seu modelo de orzamento está moi alonxado, pero moi alonxado do noso.
Tan alonxado como vostede quixo, Foi unha decisión que tomou vostede de alonxarse. E o problema non é que este alonxado de nós, senón que está alonxado das necesidades dos veciños. Vostedes non están a ler ben os resultados electorais. Este pleno é unha proba deso. Este pleno, hoxe aquí, é unha proba deso, non? Vostedes non entenderon o mandato dos veciños e das veciñas. E nesa deriva personalista e sen futuro, dun futuro que xa vai sendo menos, señor Lores, non conten con nós. Nós xa manifestamos na comisión, e mantémolo aquí, que se vostedes non retiran esta proposta, nós non lle podemos dar o noso voto favorable, ni siquiera a abstención. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi bons días a todos e a todas. Señor Fernández Lores, hoy nos encontramos aquí convocados por usted para debatir y votar su propuesta de presupuestos para el 2016. Y debo comenzar afeándole con cariño, como le gusta a usted que se hagan las cosas, la convocatoria atropellada de un pleno extraordinario para tratar un solo punto, los presupuestos, que de antemano, atendiendo a los anuncios que hemos hecho todos los grupos políticos de la oposición, parece destinado a rechazar su proyecto de presupuesto. Es decir, que de antemano se presenta como un pleno inútil. Es verdad que hay que decir que ojalá fuera usted tan rápido para hacer otras cosas como cumplir convenios, resolver expedientes administrativos, pero bueno, solo es rápido cuando a usted le interesa. La forma de actuar que usted ha mostrado para aprobar la convocatoria de este pleno refleja el estado de desesperación en el que usted se encuentra, señor Lores. En primer lugar, anuncia con menos de 24 horas de antelación la convocatoria de una junta de portavoces. Ni se molesta en levantar el teléfono para consultar a este portavoz sobre su parecer para celebrar la junta de portavoces. Envía a través de una tercera persona un mensaje de WhatsApp comunicando la hora de la junta de portavoces. Ni siquiera el mensaje pregunta sobre si me resulta posible acudir o no. Ante la respuesta negativa, ni se preocupa por llamar a este portavoz para consultarle sobre la posibilidad de buscar otra hora o otro día para la Junta, para la Junta de Portavoces. Y ni se molesta usted directamente, ni se molesta ni tan siquiera en hacer esa gestión a través de una tercera persona, a través de WhatsApp. Todo porque usted, su señoría, se iba a París el jueves al mediodía. Está claro que para usted es más importante irse de viaje a París que el presupuesto de su ciudad. Eso es lo que ha demostrado usted con esa conducta. Y además, estaba usted recién llegado de Hong Kong. Está claro que la escala que hizo usted entre viaje y viaje en Pontevedra no le dio tiempo a hacer bien las cosas. Debería haberlo calculado mejor. Luego celebra la Junta de Portavoces y convoca el Pleno para hoy lunes, contando con la colaboración, eso sí, de un grupo municipal que, por cierto, siempre ha manifestado su oposición a lo que los plenos se celebren un lunes y ahora convocó el Pleno para el lunes. No pasa nada. Si a ese grupo le parecen ahora bien los lunes, a nosotros también, y tienen la garantía de que les vamos a apoyar incondicionalmente a que los plenos sean siempre un lunes, no les vamos a fallar. Señor Fernández Lores, podría pensarse que usted convocó el pleno un día entre festivos con la esperanza de que algún concejal de la oposición estuviese de viaje, pero se dio la circunstancia de que no, de que le han salido en la oposición concejales que viajan menos que usted. Pero le surgió otra oportunidad. Un concejal al que por causa de una intervención quirúrgica no puede asistir al pleno. Está claro que tendría usted la oportunidad servida hoy para aprobar el presupuesto, pero todos sabemos que usted no es tan ruin como para aprovecharse de una situación así para aprobar un presupuesto. Por eso sabemos que el presupuesto hoy no va a salir aprobado. Hablando del presupuesto, tengo que comenzar diciéndole que el primer documento que presenta el presupuesto, la memoria, es algo indigno de encabezar un documento tan importante para una ciudad. No se puede confundir la memoria con un panfleto político en el que habla usted de cosas que no tienen nada que ver con las cuentas públicas del Ayuntamiento de Pontevedra. Tiene que diferenciar entre un tríptico de su partido político y una memoria de un presupuesto. Y usted nunca ha sabido diferenciar eso. Aquí en este pleno, la intervención del portavoz del BNG nos anunció que nos entregaron el presupuesto hace un mes, creo que dijo. Incierto. Nos entregó una parte del presupuesto.
y encima en papel. Cuando estamos en la era digital nos entregan una parte en folios con un solo tipo de clasificación presupuestaria cuando sabe que así es más complicado estudiarlo. Luego el presupuesto entró en un punto muerto, no sabemos si había negociaciones por el medio que estaban a punto de fructificar o bien de fracasar, y la verdad es que hubo unas semanas en las que nada se supo del presupuesto. Del contenido del presupuesto presumen de que dotan 2,1 millones de euros para el alcantarillado, cuando es uno de los servicios básicos que gran parte de los ciudadanos del rural de Pontevedra carecen de él. 2,1 millón de euros cuando el presupuesto de inversiones, capítulo 6, es de 11 millones. Es decir, menos del 20% dedican ustedes al alcantarillado. De cada 100 euros de inversión, menos de 20 es la importancia que ustedes les dan al alcantarillado. El Grupo Mixto pregunta que por qué no apoyamos su enmienda a la totalidad. Pues si quiere que le expliquemos por qué no hemos apoyado su enmienda a la totalidad, debería usted antes explicar por qué se rechazó la nuestra. Pero se lo voy a explicar. Porque nosotros pedimos que se reduzcan los impuestos. Ahora se pueden bajar los impuestos, particularmente se puede bajar el impuesto de bienes inmuebles y más impuestos que nosotros hemos solicitado que se bajen, y el Grupo Mixto no quiere que se bajen los impuestos a los vecinos de Pontevedra. Por lo tanto, que los vecinos de Pontevedra el año que viene, cuando reciban el recibo del IBI, que se acuerden de que el Grupo Mixto estuvo en contra de bajarle ese recibo. Seguro que se acordarán de ustedes, no tengan la menor duda. Y entiendo que le moleste que le critiquemos, pero la verdad es que debió de hacer efecto, debió usted de sentir vergüenza de apoyar estos presupuestos, y por eso hoy aquí anuncia públicamente que no los va a apoyar, cuando mantuvo un silencio muy sospechoso durante todas estas semanas. Nosotros, por nuestra parte, hemos presentado una enmienda a la totalidad muy clara, muy honesta. Hemos explicado a dónde va todo el incremento recaudatorio del concello. Hemos visto que el gasto corriente ha crecido en 2,2 millones solo en un año, y hemos explicado cómo han evolucionado los impuestos y las tasas desde el año 2000. Nosotros somos muy claros, exigimos menor presión fiscal y aumento del gasto social. Creo que no es muy difícil de entender esto. Y eso sí, estamos abiertos a negociar cuando el Gobierno tenga bien, pero esas son las condiciones que los vecinos están esperando que se cumplan. Y nos dicen, ¿cómo es posible que ustedes pidan que se bajen los ingresos, que se bajen los impuestos y al mismo tiempo que se incrementen los gastos? No se trata de eso. Se trata primero de una mejor gestión y, en segundo lugar, de repartir mejor el gasto. Ustedes no aciertan a dar con las necesidades que tienen los vecinos de Pontevedra. Todavía no han acertado a saber qué es lo que necesita Pontevedra, y no se han dado cuenta de que los vecinos de Pontevedra necesitan menos impuestos y más gasto social. Y eso es lo que hemos detectado en este presupuesto. Y simplemente, gestionando mejor, se bajan los impuestos. Solo en un año, el incremento del gasto corriente, como acabo de decir, ha aumentado en 2,2 millones de euros. Y llueve sobre mojado. Miren, en el anterior pacto de gobierno, el BNG y el PSOE ya consideraban que era necesario reducir el gasto corriente. Y no lo dijimos nosotros, lo dijeron ustedes. Se marcaron el objetivo de reducirlo en 2 millones de euros en el mandato 2011-2015. Y lejos de eso, lo que hicieron fue subirlo en 3,5 millones. Es decir, han fallado en los 2 que decían bajar y en los 3,5 que han incrementado, con lo cual al final sus propias previsiones han tenido un diferencial de 5,5 millones de euros sobre sus propias previsiones. Y ahora, de golpe y porrazo, para este año 2,2 millones más, es decir, 7,7 millones de euros por mala gestión. Y ya en mención aparte merecen las continuas sentencias judiciales que han obligado al Concello a pagar ingentes cantidades de dinero con la usurpación de una parcela privada del Gafos, el lío de Sogama, todo eso, y el caso Véteris y más asuntos, el caso Sercoísa, todo eso que ya lleva sumado y seguimos sumando, cada día aparecen más cosas, 16, 17 millones de euros, señor Fernández Lores. Y dice usted que todavía no ve margen para bajar los impuestos. Pues mire, si analiza el incremento de la recaudación del IBI, creo que hay margen suficiente para bajarlo. Y los datos demuestran que Pontevedra tiene una presión fiscal de 603 euros por encima de la media de Galicia. Y esto no lo dice el Partido Popular, sino que lo dice el Ministerio de Economía y Hacienda. Podemos recapitular un poco. El IBI en el año 2012 se recaudaban 15,3 millones. En el 2016 se van a recaudar 18 millones de euros. En impuestos directos, en el 2010
recaudaban 21,5, ahora van a 27,4. En tasas, 16,7 millones en el 2010, en el 2016, 19,5, casi 20 millones. Y vamos a ver el gasto corriente y también sube. Es decir, aquí suben los ingresos y suben los gastos. En el 2010 eran 26,2 millones en gasto corriente y ahora en el 2016, 33 millones de euros, 400.000 euros. Y luego ustedes dicen que se quieren comparar la presión fiscal con otras ciudades. Comparemos si quieren, pero cuando se comparan, ustedes se comparan con otras ciudades que a lo mejor tienen mayor gasto fiscal, mayor presión fiscal, pero no tienen en cuenta que esas otras ciudades tienen más servicios para los ciudadanos de los que ustedes ofrecen. Por ejemplo, el transporte público. Todas tienen transporte público subvencionado por sus concellos, y esas capitales, bueno, incluso algunas con las que ustedes se comparan hasta tienen metro, otras aeropuertos y viales de alta capacidad. Y ustedes se comparan con esas ciudades, claro, se comparan la presión fiscal, pero lo que no quieren decir es que los servicios que ofrecen esas ciudades a sus vecinos son muchos más de los que ustedes ofrecen a Pontevedra. A mí me da risa y vergüenza decir que en Pontevedra ustedes se gastan 40.000 euros en subvencionar un billete de una línea que ni es de ustedes. Esa es la importancia que le dan al transporte público, cuando otras ciudades de tamaño similar al nuestro, poco más, pues se gastan 3, 4, 5 millones de euros en transporte público. Claro, cuando una ciudad se gasta 5 millones en transporte público y ustedes 40.000 euros, pues está claro que los servicios no son los mismos ni pueden ser. Y yo me pregunto, señor Fernández Lores, ¿usted cuando va de viaje por ahí a París, a Hong Kong, usted les cuenta que en Pontevedra usted no tiene transporte público? ¿O le da vergüenza? A mí me daría vergüenza, sinceramente. Presumir de calidad ambiental, de movilidad sostenible en una ciudad en la que nos vemos obligados, cuando no nos queda más remedio, a coger un coche, porque no tenemos opción, o coche andando. No hay transporte público. ¿Qué ciudad puede presumir de sostenibilidad medioambiental sin tener transporte público? Yo espero que se lo calle, porque si no quedamos con muy mal cartel cuando vamos por ahí, señor Fernández Lores. Por otra parte, entendemos, y así lo hemos dicho en numerosas ocasiones, que el que gana las elecciones debe gobernar. Lo dije en campaña electoral y lo mantuve el día después de las elecciones. Prometimos a los pontevedreses que facilitaríamos la gobernabilidad al partido más votado y así lo hemos cumplido, como siempre ha ocurrido en elecciones generales y espero también que siga ocurriendo. Que nadie se confunda, somos muy demócratas. El BNG ganó las elecciones y a ustedes les corresponde gobernar y a nosotros nos corresponde estar en la oposición y fiscalizar. Eso también va en el paquete, señor Fernández Lores. Y nosotros no tenemos que hacer el presupuesto, lo tiene que hacer el Gobierno. Pero tampoco podemos apoyarle cualquier documento que ustedes presenten. Y tampoco, que nadie se equivoque, tampoco estamos obligados a negociar un presupuesto con el resto de la oposición. Es el Gobierno el que está obligado a intentar negociar con los grupos de la oposición, no la oposición. Y a día de hoy, debo decir, señor Fernández Lores, que usted nunca me ha llamado para tratar de llegar a un acuerdo con el presupuesto. Y en virtud del mandato, para cumplir con el mandato que el pueblo ha dado el pasado 24 de mayo, hemos sido muy claros desde el principio, incluso antes de que ustedes presentaran el presupuesto. Queremos menos impuestos y mayor gasto social. Se lo hemos dicho antes de la entrega del borrador del presupuesto, durante la exposición del borrador y durante el periodo de enmiendas. Y por si no le quedó claro, se lo digo yo aquí otra vez. Menos impuestos, mayor gasto social. Menos impuestos, mayor gasto social, que es lo que no tiene Pontevedra. Y hemos explicado cómo se puede hacer y de dónde se puede sacar. Eliminar lo superfluo y centrarnos en lo importante. Buena gestión, acompasar ingresos y gastos y solo presupuestar aquello que se puede gastar en el ejercicio. Señor Lores, sangrar a los vecinos sin bajar el IBI cuando se puede bajar o pretender cobrarles 4 años por un servicio de alcantarillado que no se les ha prestado no es el camino. Digan ustedes a estos vecinos que están recibiendo estas cartas de Aquagés Viacua, comisionados por ustedes, digan ustedes que ustedes no están incrementando la presión fiscal, porque les están asediando, les están acosando, cobrándoles 4 años por un servicio que no han recibido. Es el colmo. Y siempre es verdad que hemos mantenido que es mejor un mal presupuesto que tener uno prorrogado. Usted no ha dicho lo mismo, ahora lo dice. Incluso un año llegamos a apoyarle el presupuesto en el mes de junio bajo esta premisa porque parecía que los dos socios entonces de gobierno no se conseguían poner de acuerdo en este punto. Y no nos gusta nada que hoy salgan los pontevedreses con un presupuesto prorrogado.
La soberbia y la soledad del gobierno del BNG, que le ha impedido negociar públicamente con el resto de grupos de la oposición o con nosotros mismos, debería dejarla aparcada, señor Lores. Sabe usted que este grupo siempre ha estado del lado del gobierno en los asuntos importantes. Hemos llegado a darles un cheque en blanco para aprobar un plan general. Les dijimos, traigan el plan general que quieran, el que quieran que se lo aprobamos. Pues ni con esas. Ustedes abusan y desechan, desprecian una y otra vez la mano tendida del principal grupo de la oposición. Nosotros sabemos perfectamente para qué estamos aquí. No buscamos ningún protagonismo. Nos interesa solamente el protagonismo de los vecinos de Pontevedra. Nos da igual quien presida la comisión del PSOM con tal de que salga adelante. Nunca pelearemos por los sillones. Y le reitero nuestra disposición a negociar un acuerdo de mínimos en el que todos los pontevedreses salgan beneficiados. Le pedimos, por tanto, señor Fernández Lores, que sea responsable con los vecinos de Pontevedra. Recoja este presupuesto, repiénselo, haga un documento más decente, pensado en los ciudadanos, el que necesitan los vecinos de Pontevedra. Nuestras condiciones las conoce perfectamente. Bajada del 10% del impuesto de bienes inmuebles. Porque no podemos entender cómo el concejal de Hacienda, sin decir nada a nadie, por lo menos a este grupo de la oposición, en el mes de junio le envió una cartita al Ministerio de Economía y Hacienda diciéndole, oiga, el año que viene manténgame la subida del valor catastral que quiero seguir cobrando el IBI. ¿Entiende? Tuvimos que sacar esa cartita porque él no dijo nada aquí. Y todos los vecinos tienen que saber que si el año que viene no nos bajan los impuestos, el IBI, es por culpa del gobierno del BNG y también por culpa del resto de partidos de la oposición, salvo el PP, porque no apoyaron la petición nuestra de renunciar a esa cartita que este concejal mandó sin decirle nada al grupo de la oposición. Exigimos también una reducción del 25% en la viñeta, en el impuesto de vehículos de tracción mecánica, y del 50% en esta misma tasa para los impuestos con motores con emisión inferiores a 100 gramos por kilómetro. Reducción también del IBI rústico, y lo hemos dicho por activa y por pasiva. Se está gastando más en la gestión de la recaudación del IBI rústico que casi en lo que se recauda. Recaudamos 15.000 euros. Por recaudar 15.000 euros no vale la pena todo el coste de trabajo administrativo que se está llevando a cabo. Y exigimos también bonificaciones para las familias numerosas en el IBI urbano. Y exigimos también, ahora, que prácticamente se va a eliminar el impuesto de sucesiones, que se elimine la plusvalía para las transmisiones de padres a hijos, de hijos a padres y de abuelos a nietos. Esta es nuestra petición. Anunciamos, por tanto, un voto en contra del presupuesto. Hemos presentado una enmienda a la totalidad. Y garantizar la gobernabilidad siempre la hemos garantizado. Incluso ustedes, hace unos años, hasta decían que era bueno tener una prórroga del presupuesto. Nosotros no, pero ustedes lo decían. Y creo que eso garantizó la gobernabilidad. Decía usted en aquellas memorias inefables, señor Fernández Lores, por ejemplo, la del 2010, decía usted, a decisión de prorrogar o orzamento de 2008 ao exercicio 2009 non trouxo máis que consecuencias positivas, xa que permitiu en cada momento reprogramar diversos conceptos ao longo do ano, adaptándonos mellor á realidade que ofrecían os diferentes escenarios, como foron as aportacións de outras administracións ou as previsións derivadas do comportamento xeral da economía. Ningún dos servizos e ningunha das obrigas do Concello, tanto no exercicio das súas competencias como as derivadas de compromisos con outras entidades públicas ou privadas, sufriu inconvinte algún en relación coa prórroga orzamentaria. Antes ben, permitiu simplificar os procesos de reasignación de recursos e artellar respostas eficaces e áxiles ante as necesidades que se foron detectando. Isto era lo que decía usted, por lo tanto, no se preocupe, porque siguiendo sus propios postulados, según usted, una prórroga tampoco es un mal para el Ayuntamiento de Pontevedra. No lo compartimos, pero era usted el que decía que las prórrogas no eran malas. Por lo tanto, en consecuencia, señor Fernández Lores, le pedimos un poco de sentido común, un poco de humildad, talante abierto para saber aceptar enmiendas y propuestas constructivas de la oposición y, desde luego, hacer el presupuesto que necesita Pontevedra, no el que necesita usted. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Moreira. Señor González Carballo, ten a palabra. Moitas gracias. Vamos a ver, eu non vou entrar en que se unha persoa pode cambiar unha cita, se a pode pospoñer para outro día, porque neste pleno hubo algún concelleiro que faltou máis dunha, máis de dúas veces, por enfermedade, ou outro concelleiro recentemente comunicou que o pasado día 30 pois non podía asistir ao pleno e
tampouco ninguén propuxo que se pospuxeran os asuntos do Pleno, que supoño que terían a mesma ou superior trascendencia que a que teñen os orzamentos, non? Ou incluso, dado algún caso, que persoas estando de baixa asisten aos plenos, non? Quer decir que creo que queda definido por sí mismo e, por tanto, non vou a entrar nesa cuestión, non? Vamos a ver, no conxunto das intervencións está claro, ou ponse de manifesto, que o único que se dedican a intentar atopar algunha disculpa de carácter formal que evidentemente non ten ningún sostén, non resiste nin o mínimo argumento, non? Porque, por un lado, se quere que se faga o pleno canto antes e, por outro lado, se dice que é un pleno exprés, non? Cando, por exemplo, na Diputación de Pontevedra, agora, non antes yo daban 2 días antes, agora se dan 7 días, non? Exclusivamente, de venres a venres, e se fai comisión e tal. Eso agora, antes eran 3. Bueno, efectivamente, hubo tempo de abondo para ver o orzamento, porque por moito que insistan, é dicir, o documento fundamental de un orzamento é a clasificación económica de ingresos e de gastos. Despois, todo o demais é un desenvolvimento deso. Eu, como, digamos, sei que todos teñen equipos económicos e, aparte, digamos, teñen amplos coñecementos da materia, por tanto, creo que é un documento fundamental e suficiente e que se estivo a súa disposición máis dun mes. Por tanto, creo que dá para facerse unha composición del lugar e máxime xa unha fotocopia dos anteriores, que entón, chegamos aos anteriores tal, non? Por un lado eso, por outro lado, se dice que presentamos unhas enmendas ao noso equipo económico, que vengan técnicos de fuera, las analicen e tal, se lle aceptan todas as enmendas e, sin embargo, se votan contra. É dicir, un pelín difícil de entender, non? Ou quen nos fai un mitin porque non contemplamos os ovos dos dinosetos. É dicir, como non contemplamos no orzamento os ovos dos dinosetos, se solta un mitin moi acaído, estamos en campaña electoral, non? Ou quen presenta unha enmenda á totalidade e nada máis, non? É dicir, que iso que quere dicir? Pois que son uns magníficos orzamentos. Senón, non andarán aí dando voltas e tal, pero nada máis, quer dicir, sustancia, o que se dice entrar no fondo da cuestión dos propios orzamentos, nada de nada, non? E iso o están recoñecendo dada as súas intervencións, por non entrar nos erros de bulto que meten tanto nas súas enmendas como incluso aquí mismo, duplicando ingresos ou comparando os ingresos do ano 2000 co 2014, cando resulta que cambiou a lei de financiamento dos concellos, sobre todo dos grandes concellos, e entón hai transferencias e, por tanto, os impostos indirectos non é que suban, sino que máis ben baixen, que só son 500.000 euros os que hai agora con relación ao ano 2000. Non? É dicir que, polo menos teñen, eu xa sei que o saben, pero en todo caso comproban, non, como foi evolucionando a legislación en materia tributaria de cara aos concellos, non? Ou falar incluso que se colle con pinzas de saneamento 2.100.000 euros, cando todo o mundo sabe, ou se dixe en comisión, ou dixen aquí, etc., que son 2,4, pero serán 2,1, pero realmente o que aparece no papel son 2,4, non? Entón, eso, se recoñece que hai ese que é un orzamento espléndido e, en todo caso, se está dando voltas e, desde logo, a argumentación do máis pavero, non? É dicir, que se lanzan consignas ou se pide, por un lado, incrementar o orzamento e, por outro lado, disminuir o orzamento. Ou rebaixar os ingresos e aumentar os gastos. Quero dicir, salvo que Mariano Rajoy, que nunca subiu os impostos, non lo explique, creo que non hai ninguén en todo o Estado que saiba explicar como rebaixar
os ingresos e aumentar os gastos, non? Ou o mismo o que é, decir, dentro das mesmas mocións se pide incrementar e baixar as inversións, non? Vamos, en definitiva, moitas veces vostedes piden unha cousa a máis la contraria. Pero, digamos, como sustancia ou como cuestión de fondo aos orzamentos, nada de nada. É dicir, o único que están é dando voltas é eso, o que están recoñecendo é que estamos diante de uns orzamentos espléndidos, magníficos, e que, en todo caso, pois a súa función é intentar afealos, pero, bueno, esa é a cruda realidade. Moitas grazas, señor González Carballo. Señora Rey. Gracias. En cuanto a los presupuestos, creo que ya he dejado clara mi postura y no me gusta ser reiterativa. Y en cuanto, por alusiones quizás, al señor Moreira, decirle, y le vuelvo a repetir una vez más, que la moción de bajada del IBI no la pudimos aprobar porque ya lo había anunciado y aprobado previamente Montoro y su moción estaba mal planteada. Y en cuanto a por qué no apoyamos su enmienda a la totalidad, cuando yo, que lo intenté aprobarla, pregunté en base a qué criterios se podían bajar los impuestos, la respuesta de su concejal, al que desde aquí le mandamos un saludo y esperamos una pronta mejoría, me contestó que se tendrían que bajar en base al IPC, que esto ya es como un chiste. Yo no conozco ningún impuesto que se baje en base al IPC. De todas formas, le vuelvo a hacer la pregunta que le hice antes y espero que esta vez sí me conteste. ¿Por qué no apoyó la enmienda presentada por Ciudadanos a la totalidad? Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey, ten a palabra. Bueno, moitas gracias. Non ten moito sentido andar facendo aquí oposición da oposición. De todas maneiras, esa emenda a totalidade do Partido Popular na que propoñen reducir os ingresos do Concello e aumentar o gasto, creo que só se lle ocorre os que asaron a manteiga, non? Porque ou unha cousa ou a outra, pero as dúas parece que son incompatibles. O que sí que tamén parece que fai falta aquí é un raimundólogo, non? Alguén que nos saiba explicar os mecanismos mentais polos que funciona o señor concelleiro dos números do Concello. Creo que hai uns ingresos totais de 72 millóns de euros, hai unha proposta duns destinos determinados para iso, que é a súa, e hai outra que é alternativa e que propón ter máis en conta as necesidades dos cidadáns e dos pontevedreses. E a respecto da situación do Concello, desto da Xunta de Portavoces do outro día, etcétera, etcétera. Aquí a damnificada, no fondo, é a democracia, non? Porque hai atrancos para toda a oposición, para que poidan desenvolver o seu labor. O que pasa é que non son os mesmos para todos, porque no reparto que hai, creo que os atrancos son moi superiores para o grupo de Marea Pontevedra ou de Ciudadanos que para os outros. E non en van, cando se aprobou o esquema organizativo do Concello, foi facilitado polo Partido Popular coa súa abstención. O que non ten sentido é porque hai unha convocatoria tamén exprés, que é unha práctica habitual neste Concello ao longo dos anos e que conta como coautores fundamentais co Bloque, co PSOE e tamén co Partido Popular, pois non se pode propoñer un plante a esa xunta de portavoces inconsistente, non? Porque, quero dicir, hai señores que gozan de dedicación exclusiva aquí, hai grupos que teñen varios concelleiros e se non pode asistir un, poder asistir outro, porque era un tema importante, non? De todas maneiras, emprazamos a todos os grupos a facer unha reorganización, se se quere, do Concello e tamén recordo ao señor Moreira que se o Partido Popular se suma non é necesario ni sequera contar co Bloque Nacionalista para facer un esquema organizativo máis respetuoso e de maior calidade democrática, simplemente facendo valer os 13 votos da suma da oposición no Concello. Nos imos emprazar a todos a que isto
se estude e se poida levar adiante. E cando digo emprazar a todos, tamén o Bloque Nacionalista Galego, porque pensamos que este Concello merece un funcionamento de maior calidade democrática e merece un goberno que goberne de outra maneira e tamén unha oposición que o faga de outra maneira. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rey. Señor Fernández, ten a palabra. Bueno, sí, brevemente, non? Bueno, escuitando algún discurso da oposición contestándolle a outra parte da oposición, entendo que o grupo de goberno ten que estar tremendamente contento, claro, porque se vimos aquí a falar dos orzamentos e acabamos falando das nosas miserias, pois mellor por o BNG, ou para como se chame agora, que non sei como se chama agora. Pero, en realidade, señor Lores, vostede chegou a este pleno, por moito que o seu portavoz intente darlle unha volta e envolvelo en papel de regalo, chegou con unha alta dose de miseria política. Con unha alta dose de miseria política e eu non quería nin quero entrar. Porque estas prácticas filibusteras, porque é unha práctica filibustera, podería dar lugar a outras prácticas filibusteras. Claro, que nós tamén poderíamos facer, hoxe tamén poderíamos facer aquí filibusterismo, pero eu non son como vostede, e o Grupo Socialista non é como o BNG, pero para nada, para nada. Por lo tanto, nós vimos aquí a facer política, e non vamos a caer na miseria que suporía andar ahora con impugnacións, revocacións, etc. Non vamos a entrar porque nós nin somos ni nos comportamos igual que vostedes e non lle vamos a dar esa excusa. Vostede vai a salir deste pleno, señor Lores, moito máis débil e moito máis solo e moito máis desprestixiado por moito que intente evitar. Moito máis desprestixiado, porque é un desprestixio utilizar estes argumentos, escoitar ao seu portavoz hoxe falar aquí, é que lle está facendo un fraco favor. Está dicindo cousas que son casi un insulto á inteligencia. Un insulto á inteligencia e un insulto á oposición, que somos representantes dos cidadáns de Pontevedra. Este pleno tería que haberse feito noutro momento. Vendo as circunstancias, tería que facerse noutro momento. O que pasa que para eso vostede tería que ter algo máis de man esquerda e un poquinho menos de soberbia. E vostede anda falto de man esquerda, de brazo esquerdo casi, e sobrado de soberbia. E entón, claro, pasan estas cousas. Sacará vostede adiante os orzamentos. Non lle van a valer de nada. Non lle van a valer de nada porque non vai a ser capaz de executalos. Por tanto, vostede pode intentar justificar como queira este pleno, vostede, a necesidade de ter uns orzamentos, daba igual facer este pleno o día 7 que o día 14. Daba exactamente igual. A efectos orzamentarios daba exactamente igual. Pero vostede utilizou triquiñuelas. Bueno, pois, alá vostede. En todo caso, insisto, non van a ser capaces vostedes de executar ese presupuesto, porque, entre outras cosas, porque falan de que están complacidos porque hai 6 millóns de aforro neto, pero hai 6 millóns de aforro neto porque non son capaces de gastalos. Non son capaces de gastalos. Teñen que facer vostedes unha modificación de crédito de presa e correndo para pagar, porque senón incumplen a regla de gasto no ano 2016. É que esa é a realidade. Falan vostedes dun presupuesto expansivo porque pasa de 69 a 71 millóns, pero si son o que lle debemos a Sogama máis a paga extra. A única diferencia que hai é o que lle debemos a Sogama máis a paga extra. Nada máis, ese é o incremento que hai. Donde está o presupuesto inversionista? Pero de que estamos a falar aquí? Home, por favor, un pouquiño de sentido común. Sentido común. Entón, a verdade é que non sei que reflexo ten ese modelo de cidade que vostede di, que reflexo ten no proxecto deste de orzamentos. Non o sei. Non o sei. Dígame vostede, modelo de cidade non é axudar as familias que teñen problemas de pobreza enerxética? Donde está eso no seu presupuesto, señor Lores? Donde está eso no seu presupuesto? Ou non encaixa eso no seu presupuesto? Ou os pobres non lle votan a vostede? Modelo de cidade non é ter unha partida para evitar os desafiazamentos?
Ou é que eso non é modelo de cidade? Donde está eso no presupuesto, señor Lores? Non está. Entón, cal é o seu modelo de cidade? Beiras rúas? Non chega. Lombos? Sobran. O que non sobra é axudar a esta xente. Non sobra. E iso forma parte da súa miseria. E ter este pleno aquí en estas condicións incrementa a súa miseria política. Política, política. Eu entendo que vostede que conseguiu un enorme capital político durante tantos anos, agora, xa no final de todo, vai no a perder por estas tonterías. Vai no a perder. Vostede hoxe sale daqui moito máis debilitado do que entrou. Se non se quere dar conta e se quere apoiar en que ten 12, bueno, pois alá vostede, non? Nós insistimos, creemos que é un erro plantear as cousas así, creemos que é un erro non dialogar e non intentar buscar complicidades para sacar adiante este orzamento. Vostedes quixeron así? Bueno, pois nada, nós vamos a meternos o voto en contra. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Estuve deixando falar o portavoz porque agardaba que nos expusera si é que había unha aposta polo emprego, pero non dixo nada de empleo, de xeración de empleo. Agora non sei se siguen con esa teima de que os concellos non poden facer nada. Cando hai anos, nos seus programas electorales, decían cousas como que o BNG considera que dos concellos non só é posible, senón necesario o fomento da actividade económica establecendo liñas de acción política que propicien que os asentes económicos teñan máis facilidades para realizar investimentos e xerar emprego. Bueno, nin desto, nin de facilitación de creación de actividade económica, nin de xeración de emprego, desde logo que sigue sin ser unha prioridade para vostedes. Siguen sin darse conta de que a falta de emprego en Pontevedra e a falta de oportunidades é o principal problema que ten Pontevedra ahora mismo. Non apostan polo gasto social, teño que lembralles que dende o 2010 ao 2015 baixou casi que un punto o peso dos servicios sociais no orzamento. E a primeira medida, non me lembro, non me quero olvidar, quero dicir que no pasado mandato, a primeira medida social que tomaron, señor Fernández Lores, vostedes foi suprimir o equipo de inclusión social, deixando moitos veciños desamparados que tiñan neste equipo o seu único apoio. Ademais de despedir a 3 magníficas traballadoras, unha delas, por certo, por despido improcedente, según dixo un xulgado en Pontevedra. Polo tanto, o que non entendemos é que suprimir este servicio, que non o restaure, ahora que subiu os impostos, que sube o gasto corrente, pero este servicio non o restaura. E, por outra banda, pois mantense esa baixada do peso porcentual do gasto social no orzamento. Por lo tanto, entenda vostede, señor Lores, que isto non é unha cuestión de teima política, senón de prioridades en Pontevedra. Eu lle pido que sexa cariñoso cos veciños de Pontevedra, igual que cariñoso con outras persoas, e que teña ben refacer este orzamento, porque, desde logo, nós imos manter o noso voto en contra, a nosa emenda a totalidade, e non imos a dar o noso apoio a este proxecto. Requírolle, polo tanto, solicítolle que o refaga e que presente un documento consensuado coa oposición. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señor González Carballo, quere rematar? Sí, moitas gracias, señor alcalde. Para decir que seguimos RQR e eu que escoito aos membros do Partido Popular que isto va como un cañón e xa saímos da crise. Entonces, por que preocuparse de algo que xa o Partido Popular nos sacou? Evidentemente, aquí non temos aeroporto como en algún outro sitio, pero, bueno, temos outras cousiñas, pero, de todas maneiras, se xa saímos da crise, xa está isto, bueno, xa vai en serio, pois supoño que non é necesario. Ao contrario, habería que desinvertir en gasto social porque xa vai todo como unha moto, non? Claro, a única argumentación é remontarse aos anales da historia, non? É dicir, que se o equipo de inclusión social, que total, é dicir, que xusto esas prestacións se están dando, e o sabe perfectamente, pero, bueno, non vai a ser que, como único argumento, pois recurrimos a un argumento de hai 5 anos, non? Evidentemente, eu xa sei que non lles gusta, eso quedoume claro, xa sei que non lles gusta. Ahora, tamén teñen que recoñecer que, tal como manifestan ustedes, utilizando, digamos, esas cuestioncillas de carácter formal, pois estamos dentro dos mellores orzamentos posibles.
É claro, e por qué? Pois porque a argumentación que fan é colateral, non sei que, pero, é dicir, nada con relación á cuestión de fondo, non? E, evidentemente, son os mellores posibles porque o Concello de Pontevedra ten capacidade económica suficiente, porque o Concello, como vostedes saben, é un Concello que non está endebedado como hai centos, por non decir miles de concellos por aí adiante, que o Concello de Pontevedra paga dentro de plazo e puntualmente os seus proveedores e que presta uns servicios eficientes aos veciños e veciñas de Pontevedra. Por tanto, eu creo que con independencia que non lles gusten, pois evidentemente utilizan argumentación diversa e, bueno, en todo caso, pois, se se poñen de acordo e poden sempre presentar un orzamento alternativo por parte dos grupos da oposición, non? Entonces, esa posibilidade sempre a teño, pero moito me temo que non irían a acadar ningún acordo despois do oído neste pleno, non? Por tanto, eu agardo que respeten a proporcionalidade do voto emitido na comisión e, por tanto, non teño nada máis que añadir. Moitas grazas, señor González Carballo. Bueno, pois para min como alcalde un orgullo e unha satisfacción someter a aprobación da corporación estes orzamentos, aprobación inicial dos orzamentos xerais do Concello para o exercicio do 2016. Votos en contra. Cantos son? 12 abstencións, ningunha, votos a favor, 12. Como hai empate, sométese de novo a votación. Votos en contra do orzamento, 12. Abstención ningunha. Votos a favor, 12. Por lo tanto, decláranse aprobados os orzamentos xerais do Concello para o ano 2016. Gracias, señor presidente. Debo dicirlle que non me esperaba isto. Sabe vostede perfectamente que outro día, cando non tiñamos prevista o caso de forza maior polo que terminou en comparecencia dun concelleiro noso, e podía ocurrir a incomparecencia dun concelleiro. Sabe vostede perfectamente que o noso concelleiro de Economía transmitiu que nese caso nos levantaríamos un de nós para equilibrar a votación. Pero a súa actitude demostra a decrepitude e a agonía política na que están vostedes sumidos. Señor Fernández Lores, está vostede pretendendo conseguir, e hoxe conseguiu aquí, de forma mezquina, unha maioría que os cidadáns lle negaron nas urnas. Está vostede deturpando a maioría que lle deron nas urnas o pasado 24 de maio. Teña claro que a partir de agora o imos tratar igual que vostede nos trata. Nada máis e moitas gracias. Non entendín que dixo, eu non falei co seu concelleiro de Facenda, que eu sepa. En todo caso, eu convoquei un pleno o venres a non sei exactamente a que hora e ás 2 da tarde me chamou o portavoz do Partido Popular para dicirme que non podía asistir un concelleiro. Valorei a posibilidade de suspender ou de fazer outro pleno, pero cheguei á conclusión de que non. E eu quero deixar moi claro que estou moi orgulloso de que se aproben estes orzamentos. Estes orzamentos van a ser positivos para a cidade de Pontevedra. Tamén é verdad que non vin, e sobre todo despois das intervencións de todos os grupos, que houbera uns orzamentos alternativos que foran mayoritarios ao respecto dos orzamentos que presenta o Grupo de Goberno. Esa é a realidade, porque ustedes non se poñen de acordo para votar unha moción ou unha emenda a totalidade que teña certa coherencia dentro dos grupos de oposición e, polo tanto, a miña obriga é contar con orzamentos. Se non tuveramos orzamentos non pasa nada, porque non sabemos facer política orzamentaria. Polo tanto, a veces se prorrogan, a veces se aproban. Consideramos que é necesario aprobalos, están aprobados, creemos que son uns orzamentos bons, están participados, están escoitados os grupos, están escoitadas as asociacións de veciños, están escoitados os consellos territoriais e, polo tanto, considero que é positivo para Pontevedra que haxa orzamentos. E a miña obrigación é gobernar, mentras non haxa outra alternativa. E mentras non haxa outra alternativa, a miña obrigación é gobernar e someter os orzamentos. Polo tanto, eu non estou arrepentido, nin teño ningún problema dos que están ustedes dicindo.
Eu estou orgullosísimo de que hoxe salgan uns orzamentos aprobados para seguir traballando por esta cidade. Que esta cidade, eu creo que dentro da situación económica que está sufrindo o noso país e o noso Estado, bueno, pois eu creo que dá conta do recado bastante ben. Dá conta do recado bastante ben. E já está sendo un referente en moitas cousas. Hai problemas, indiscutiblemente. Claro que hai problemas. Hai moitísimos problemas, pero non vamos a resolvernos todos. O Concello non pode resolver todos os problemas. Resolve os que pode resolver. Por lo tanto, declaro finalizada a sesión. Moitas grazas a todos e a todas.